Iglesias. Eva Iglesias entró en el plato. Evita, Eva Iglesias entró en el plato. Eva Iglesias entró en el plato. Estás ahí. Las zapatillas. Ahí. Deítate ahí. Deítate. Aí, estás ben aí? Estou ben, estou. A almohada está ben? Está ben, está ben. Está. Xa está, non pasa nada. Querías ir fumar un pitillo? Pois baixamos e fumamos un pitillo, cal é o problema? Hai que abrigarse, que che pode coller o frío, entendes? Pero polo resto non hai problemas. Ti non vistes que estaba a porta de emergencias dali chea de médicos fumando? Ti te crees que si fumar fora malo, os médicos estarían fumando? A ver, en que cabeza coi? Hombre! Don José, que? Prefiero comer esto que a mierda da merluza cocida sin sal. Se che digo ahora mismo. Bueno, fixeron a cama. O sea, veñen ás 8 da mañá a meterche a mierda do termómetro, pero facer a cama non. Coita, non foi sen tempo, Que tiñas o camión da Panorama atascado atrás, ou como é? Que non salías do váter, coño. Pero non veño de... Ai, non? Tracata... No. É lo que foi. Eu vou dormir a sexta ao baño. Durmo a sexta agarrado á taza do váter. Pero por que adormes? Pa sentir algo frío, que a mierda do calor que fai neste hospital, agarro-me a abrazo. Xa me roubaste esa palanca de darlle a cama ou que? Bueno, deita, tate tranquilo. Que tal vai o teu? Esta é a nosa última noite. Acompaña a familia no sentimiento, non sabía. Que pena máis grande. Xa non me tiña boa cara cando entrou. Pois nada, acabouse, que vas facer? A vida é así. Usted é moi nova. Usted pódese volver a casar aínda. Que non. Colla un avión ali a Terra Nova, e ali faise ali, cose ali, pimba. Coita. Que non é eso. Hai que collerlle unha caixa boa, que vai... Que non é eso, que trouxeron o resultado das pruebas e saliron todas as pruebas caralludas. Ah, sí? Bueno, menos faltache unha prueba que quedaron de facerlle, pero se esa prueba sale ben, mañán, casa. Danlle alta. Sí, señor. Que casualidad, como a min. Ah, sí? Sí, a min tamén me... Xa che deron o resultado? Sí, faltame unha prueba, nada máis me dixeron. Falta unha prueba, pero é unha prueba que lle chaman eles rudimentaria, sabe? Rutinaria. É rústica. É unha pues prueba mira. que é o mellor que... Pues mira que ben. Que é artesanal, sabes? Que é unha prueba que falta nada máis que meterche o dedo que non perda, sabes? Que non... Ao mellor que non perda, sabes? Pois estades igual. No, é a última... Sí, señor. Se vai todo ben, pois é a última... Pois é a última noite. Pois é a última Pois noite. haberá que celebralo, non? Haberá que facer algo. Que irás? Botámoslle un parchís ou un stripocker ou... Stripocker... Non sei, el vai perder porque ten o camisón a máis. Aí está jodido, está. Aí está jodido. Eu dicía... Algo haberá que facer, que é a última noite. Mañán marchamos. Ao ir polas habitacións, cambiándolle as mediciñas a un por outro, reírse un pouco. Cuidado, hoxe é a Fórmula 1. Hai que ver a Fórmula 1. Hoxe é a última carreira de Fórmula 1. O Gran Premio en Abu Dhabi. Acaba a Fórmula 1 este ano. Sí. Con todo o rollo este do hospital, xa non me acordaba a min o da Fórmula 1, Dios. Gustalle a usted, é moi divertida a Fórmula 1, verdad? Unha hora vendo coches dando voltas, é precioso eso. Non, a mí non me gusta. A non lle gusta? Non, gustalle ao meu marido, de feito, ele é superfan de Fernando Alonso, moi fan. A mí, Fernando Alonso, eu son de
son máis de leves. Os pantalóns? Os pantalóns? Que pantalóns? O leve, Hamilton, o outro, o de Ferrari. Xa. Que tal, Xiño, como levas? Como vas? Moito médico de Dios, non? Pareceme que sí, Me cago en la mar. Cantos son? Hostia. Hola a todos, que tal? Que tal? Como vas? Se me van facer algo de un en un, por favor. Non me veñan todos xuntos, vou indo, aquí estou. Xa, a prueba que me faltaba esa está. Olvídese da proba. Temos unha boa noticia, unha sorpresa. Gústache a Fórmula 1? Gústalle a Fórmula 1? Moito, se falamos ahora que vamos ver a Fórmula 1, que é a carreira ahora. Pois, mire, vai ir ver o Gran Premio de Fórmula 1 a Abu Dhabi, vostede personalmente. Vou ir eu á carreira. En directo. Pero faltan 5 horas nomás, porque... Non pasa nada, ten un avión esperando, un jet privado, no aeroporto, e vai ir aí en primeira clase a disfrutar do evento. E a prueba que me faltaba... Olvídese da prueba, pasado. Vas ter tamén un pase VIP para ir a pé de pista e coñecer os seus ídolos. E a prueba que me falta... Eso nada, olvídese. Vou estar ali cos pilotos. Cos pilotos, con... Vou conocer a Fernando Alonso, Carlos Sainz, que é moi agradable. Simpáticos, calquera dos dous, simpaticísimos. Sí. Moito, sí. Así que nada, vostede tranquilo, disfrute e prepárese, vale? E xa veño a por vos, vale? Vale, perfecto. Vale. E a prueba esa que me Eso nada, non cambia nada, vostede olvídese, vale? Veña, vémonos agora. Entonces logo... Poñase listo, disfrutar, nada máis, vale? Moitas gracias. Veña, chao. Que te ríes? Escoitaste, non? Despois dicen que anda mal a Seguridade Social. Debeu ser algún sorteo ou algo e me vou a Abu Dhabi a ver a Fórmula 1. Espectacular! Isto non contaba eu con isto, Joder, maravilla. Usted non se está dando conta do que está pasando, non? Non se dou conta aínda. Que pasa? Home, se fan isto... é porque vas morrer. ¡Qué mala envidia! ¡Qué mala envidia, por favor! Que envidia? Por favor! Pero a ver, coita un momento, home. Cando vai un famoso ao hospital, que vai ver a un paciente que ten a gripe? Que vai ver a un paciente que rompeu unha perna? Normalmente van ver a persoas que están morrendo. Pero a mellor é un sorteo que hai, a mellor un Sorteo? sorteo deste prenatal. De prenatal, que vai parir usted? Prenadal, un sorteo de Nadal. Ou como en Arabia Saudí, ou mellor un jeque árabe, que se mexa polos cartos, non sabe nin onde gastalos, e dice, trae de Malida ali a un sano que veña aquí a ver a Fórmula 1, que lle mande o avión. Eso, foi un jeque árabe. O jeque árabe pode facer o que lle dé a gana. Porque o jeque árabe, en vez de invitar a Miss Dinamarca, vai che levar a ti a ver a Fórmula 1. A ver, en que cabeza colle? Doctor! Como vamos? Listo? Ansioso? Ese avión que me vai levar a Fórmula 1, que non paga? É unha asociación. Unha? Unha asociación sen ánimo de lucro. E perdón, pero as entradas para entrar ali no rollo este, quen as paga? A mesma asociación sen ánimo de lucro. Ves, é unha asociación sin ánimo de lucro. Eu máis ben que creo que é sin ánimo de luto, en vez de lucro.
E a asociación esa por que fai eso? Por que me invita a min? Por que? Bueno, gustalles facer feliz a xente. E a prueba miña que falta é... Xa... Sí, pero vostede, escoita, reláxese, non Non me pense. relajo que me cago dentro. Ahora mismo teño máis frío nun pé que noutro. Ahora mismo non sei que me pasa. Miri, estou nervioso, que sei. Que teño máis frío nun pé que noutro. Debo estar morrendo. Vostede reláxese, non pense e viva o presente. Disfrute da experiencia como se non houbera un mañá. Mire, non vou ir. Non vou ir porque... Non vou ir. Está super emocionante, al Sí, final. sei, Sabe que mañá nada. vai ser un gran premio de Sei, muerte. Vai ser... Vou á seguinte. Perdirá que iré a outra. Pero que esta é a última carreira. Bueno, pero vou po ano que ven, xo sei que é a última estero. Vou po ano que ven, con mellor Fernando Alonso, xa ten mellor coche, mellor ten opcións, e vou po ano... Fágame caso. Se quere ver a Fórmula 1 en directo, vaya hoxe, vale? Fágame caso, vale? Vostede... Estate tranquilo e fágame caso, vale? Disfrute. Estou disfrutando moito ahora mesmo. Mira, unha cousa, me pode facer un favor Sí, na máis? o que queira, Sí. amigo. Sí, pero sáquese un pouco de diante. E pode dicirme o nome desa asociación que paga todo isto? Como se chama a asociación? Pa darlle as gracias eu. Non ten... Pero prefiero, pois é Amancio Ortega, pues decía, gracias, hombre, por llevarme, ¿sabes? É que non... Bueno, Como se chama a asociación? Fundación Último Desexo. Atopado a mierda. Por unha parte tamén me alegro. Por que? Porque deixara de fumar, ahora estaba comendo quinoa, iba a me facer largo de carallo vivir. Carallo, disfruta, hombre, disfruta. Afojas nun vaso de agua. Ahora disfruta. Pero é que agora quitárame a carne de cocho o médico. Disfruta sin cortarte. Ti vas pa alá este fin de semana, bebes todo o alcohol que queiras, comes toda a carne de cocho que queiras e disfruta. Pero que Abu Dhabi nin hai carne de cocho nin alcohol, que lleva automático. Antonio, as balas pasaron cerca, pero zafamos de carallo, eh? Veña, vámonos ir vestindo que han de vir dar chalta en breve, ahora, eh? A ver si veño. Don Antonio. Sí, é o meu marido. Sí, temos noticias, sí. Xa lle dan a alta, verdad? Xa está todo. Sí, mellor, sí. Sí. Ten visita. Ten visita. É quen ven visitalo? Fernando Alonso. Fixo, Dixo, É que empezaron a aplaudir e igual non sei eu. A ver, dille outra vez a frase, Roy, dille. Quen ven visitalo? Quen ven? Fernando Alonso. ¡Muy bien! ¡Está, sí, señor! Bueno. Aproveito para mandarlle un saludo a toda a xente que está moita xente no hospital, véndonos. Efectivamente, E a ver se chega un día na vida en que non haxa que pagar a televisión para vela no hospital. Eso tamén estaría ben. Eso. Un anuncio e estamos con Óscar Casas. Un anuncio, por favor.
Ráfaga, ¿no? Háblame de lo que has encontrado en tu largo caminar. Cuéntame cómo te ha ido, si has conocido la felicidad.